Pues estamos aquí nesta visita de Luis Villares e de David Rodríguez ao Concello de Vimianzo para abordar a problemática da costa da pataca. Que decir, non? Que cando a Xunta dá para rematar este problema, de repente salta por aquí para a Costa da Morte, non? Un problema que ten trascendencia no ámbito galego se non se atalla como hai que facelo, non? Pensamos que a Xunta debe actuar con máis firmeza, con máis rapidez e non tratar de que os concellos asumamos competencias para as quais non estamos preparados, non? Que foi o que fixemos. Vamos rapidamente para a Xunta e a Xunta empezou no día de hoxe no Departamento do Concello de Vimianzo a informar aos afectados. Nós colaboramos, pero é absolutamente que pase en serio porque é un problema de país. O ano pasado, en sede parlamentaria, acordouse a creación da Mesa da Couza, que debía de funcionar con unha periodicidade con máximo trimestral, debía de informar ao Parlamento e, sobre todo, aos axentes sociais e económicos relacionados ca pataca. Non se está producindo esta actuación, a mesa non está funcionando e, por lo tanto, queremos instar do Parlamento novamente a que tome medidas o que non está facendo a mesa, que faga de novo o Parlamento. Queremos, en primer lugar, que se revisen as medidas adoptadas desde o ano 2015, porque está claro que non funcionaron nin para conter, nin para prever a expansión da costa da pataca no conxunto do noso país. En segundo lugar, é necesario que o rexistro de explotación seña un rexistro realmente efectivo. En terceiro lugar, que a información seña unha información que valga para todo o mundo, que non haxa medo a preguntar pola trazabilidade, polas sementes, polo que se pode facer e o que non, e en final, en último lugar, o que é necesario é a modificación do decreto de axudas, non solamente para que os comercializadores da pataca e os produtores podan ter indemnizacións xustas, sino tamén para que estas cheguen ao conxunto das persoas e das familias que fan en régimen de explotación de autoconsumo, porque tamén se están vendo perxudicadas polas medidas que se toman en relación á couza. Sí, temos que deixar claro por de manifesto a ineficacia da Xunta de Galicia nas medidas que adotou, posto que estamos nun caso onde non hai continuidade entre os concellos afectados. Temos a zona de Bergantiños, unha zona que está reconocida dentro de XP Pataca de Galicia, que está xa moi preto de estar tamén afectada pola couza. Isto obedece a un desmantelamento en xeral de todos os centros de capacitación agraria, todos os centros de sanidade vegetal ou as oficinas agrarias comarcais. Un plantexamento da Xunta de desmantelar o medio rural.